Que pudiera tener la dicha que tiene el gallo. Dios, vaya elasticidade tese no pescozo. Ti non és pariente de Fernando Alonso, verdade que non? Que dis? Pois digo que faz así, que non sei, parece a lagarza esa que teñen en Sanxenxo ali encima da rocha. E ti pareces o porco do anuncio de Supernito, non che digo nada. Perdón un momento, Era unha broma. Eu non quería ofender a ninguén, vale? Bueno, verdad, perdona a ti tamén. Non quería eu ofender tampouco. O porco de Supernito. Ti pareces un porco calquera. Ti veches o mellor o mal día? Pode ser. Pois tiven, sí, tiven. É que os días de pedido... Ai, os días de Son así. pedido. A mí pasoume tamén. Un día va a muller a pedir o matrimonio á casa. Foi o meu único día de pedido. Dixenlle que non. Dixenlle que non. A muller, non? Home, Dixeche que non. a ver, levo separados, xa sabes, 6 meses, pero... Mira, Va que non estou para bromas, veña. vale, é que eu che quería propoñer algo para que saias dese estado catatónico que che absorbe A ver. o xiso. Mira, No. sabes o que fago eu cando os días son malos e hai que endereitalos ao final? Sei que faz, pero eu xa che dixen 1000 veces que eu de drogas non quero saber nada. As drogas, ten que ver as drogas. As drogas non son para endereitar nada. As drogas son para blanquear. Para fazer unha casa, as drogas vale para calquera momento. Mira, no, eu teño outro sistema. Cando o día vai así, enrevesado, sabes o que fago eu? Que? Eu cear. É como, mira, como que en África, cear. E vou cear, e ceo así, pero unhas homenaxes. O que pasa que sabes que non a típica cea desa de camionero de atiborrarse, non. Sí, a ver, dime, contame. Contoche, sabes que o que me leva así como para outro estado, así, esas ceas en restaurantes chulos, con esa musiquiña suave de fondo, casi romántica, con os menús moi pouco comuns, e lixeiros para non ir para a cama todo cargado. E ti que sorpresa estás ti, choriño? Pois tes mo, é boa idea, Sí. Sí? Ti gusta che comida tailandés? A mí, a comida dame igual, porque a mí gustame todo. Pois mira, que teño un amigo aí que acaba de montar un restaurante agora e vai moito dese pao para non chamar a xabres. A ver. Chamase o Rego. O restaurante, chamase. Tarda un pouco porque seguro que está na cociña facendo sushi ou algo deso. Non tarda moito, estamos sonando as tripas xa. All the people sushi. É unha canción moi chula. Suso, que acabaseme de ocurrir, pensei que estabas facendo sushi, e sushi, metime na tontería. Escoita, que estou aquí no chollo, vamos a ir agora. Ti non terás sitio para cear 2 persoas hoxe? Che, media oriña, así. Espera. No, que hai un camión agora movéndose aí que o xogo pedido e está molestando, non che escoito ben. Dicíache 2? Sí. Ai, pero mira, non haberá forma de amañalo iso. Pois teño un detalle contigo, de que sea. Levoche a conocer a David Zamor. Vale. É que, sabes, é que por unha celebración, se non cho dicía. Vale. Graciñas, veña, pois, veña, vale. Veña. Que che dixo? Vallao. Que? Díxome que non había sitio, que tiña todo cheo, pero que, por ser quen son eu, díxome que arrimaba un pouco máis o resto das mesas e deixaba ali nunha esquiniña que daba un sitio íntimo para 2 persoas. Ai, non me dejas, choriño, de verdad. Maravilla. Ai, como estou facendo xa ilusións. Maravilla. Pois eu... Iso vai ser, non estou pensando eu que vai ser unha noite boa. Sí. Porque xa non é cear, sabes? É despois o que veña, despois da cea, porque tomas un viño, vas te poñendo contento, empezas aí, che... Por aí va. Xa entendo, porque mira, eu as últimas veces que fun de cea hubo despois o postre deste do bo, sabes? Dese que non engorda. Do que fai sudar, sabes? Maravilla. Sí, espera. Dame un momento, que eu non aguanto máis, espera un momento. Paquiño. Ai, escoita, que che parece se imos de cea esta noite? Sí, sí que teño que liberar así tensións, que estou hoxe levo un mal día. Si, home, ademais, non te acordas da última vez que fomos cenar, que hubo despois da cena e non quero repetir. Pois mira,
é que temos unha mesa reservada nun restaurante, mira, é de comida así desta rara, pero eso da igual, porque despois xa sabes o que ven despois. Chámase o Rego. Sí, ese que está aí na esquina. Sí, ese mesmo. Mira, ti vai indo xa, que a min quédame aquí nada, media oriña, e xa nos vemos ali, vale? Sí, sí. Veña, eu tamén. Veña, ala, miquiño, chao, chao. Cousiña guapa, de verdad, que che como, cariño entero, como che... De verdad. Ai, choliño, vai ser unha noite espectacular. Mañá contoche todo, con pelos e sinais. Con pelos e sinais. Tan sequera se tivera un gatillazo. Isto non me pasaba se traballara na de Supernito. Compra Supernito, todo moi barato.